Por aí. Entón, Empezamos así, vale? viño non brindaremos e botámoslle un grolo, non? Sí, joder, venga, vamos a arriesgo. Pequeno, Un día, joder, un día. Y al final acabamos aquí. Oh, joder, tío. Tomámoslle un logo, non? Venga, va, sí, joder. Venga, tomámoslle un. Aí, home, aí. Ainda que non son horas, Sí, sempre son horas. Sí, bueno. Sempre son horas. Que menos para empezar ben o ano. Aí, con generosidade. Ten bo color, ten uva. Está ben. Sí. É da casa, non? Este é da casa. Seguro que sí. Por un bo ano. É do bo, aquí non se escatimou. Ten a hulla. Gracias, E a lo paje. Bueno, por daquela, Iván, que? Super 8, Outra vez aquí. outra vez aquí. Bueno, outra vez aquí, sempre estuvestes aquí, non? Sí, como a todos, e todas, sempre aquí. Bueno. Hai que estar, é importante, hombre. Hai que estar, hai que traballar car máis, decía o outro, non? É importante estar, hombre. E que che iba a decir, entón, neno, como é brevemente, como vos enganchades vos as guitarras e aparece Super 8 e... Hostia, isto ven xa de atrás, xa ven de... Non che sabería decir exactamente que ano, pero antes incluso de que existise a palabra Super 8 para nós, tío. O noso rock and roll empezounos aquí neste pueblo que sempre houbo bandas, ben o sabes, es veciño, sempre houbo bandas e bandas, e a nós colleunos fuerte Castomá, tío. Ahora xa non están tocando, pero siguen aí, tío. E vámonos ver, esta peña, molan a saco, tío. E aí xa liei a Glenn e tal, como hai que probar e tal. E eles animaban, dicían, chapero, dicíamos, queremos facer unha banda como a vosa. En 2 días te de la feita, sabes? Decía sempre de Soneiras, en 2 días te de la feita. E de aí, despois, aguantar o tempo, como a vos. Badulaque, concertos, non? Buah. Si, eran bons tempos, agora xa case non quedan espacios deses, non? Pero daquela sí, además daquela non era o local, non era o Badulaque, nin eran as bandas, era a comunidade que se facía, non? Como sabías a donde tiñas que ir para encontrar a xente ca que empatizabas, tío. Eu recordo aí a García e Sócaran aí coas bases fora e Jamberros, tío. Viña Mario e dice, yo sacalo por aí con esa merdallada. Sí. Claro, é que Ordes sufriu un movimento cultural forte, sufriu, digo, sí, no, sempre é Cerceda tamén, sempre houve aí un... moito vínculo tamén. Sempre houve un rebulir de... Pero creo que unhas tiraban polas outras, o sea, houve un rebulir porque os que estabades fai 30 anos non propiciabades de as seguintes e ojalá dentro de 5 apareza unha banda de xente de 16 que diga que gracias a nós ou ojalá houbera relevo. Supoño que non será tan salvaxe como foi nese intervalo de tempo. Pero, bueno, falta fai, tío, que se fagan cosas, porque senón en Ordes nunca pasa nada, tío. Se non é o rock, nunca pasa nada. Sempre estuvestes aí, toda esa historia de comunidade que falas aquí na comarca, os festivais, festival en Poulo, festival aí en... Hostia, en Cerceda, ali o campo da escola, tío. O daqui de baixo, como se chama, Aquí había o que era Megas Fora, en Poulo... E aí o da Revoltosa, en Santa Cruz. Revoltosa, e, bueno, en fin. Foi que eran tempos, tío. Sí, e deso, bueno, houve unha transición, pandemia, non? E a vos pillevos con un disco. Entón, foron xa cantos anos hasta aí? Nas hora facemos 10, e que ademais facemos 10 en xaneiro, creo que é exactamente como o día 17 ou 18. Exactos, desde que se escoitou por primeira vez na nosa a palabra, facer un grupo que se chame Super 8. E todo, o sea, non é realmente unha transición moi... Parece que é como moi rápido todo, porque son solo 10 anos realmente, pero... Foi todo moi asentado, moi... O sea, de todo o que falamos agora da época de Badulaque, da época de Megas Fora, da época inicios de Cenzar, que nós ainda éramos nenos de toda a escola, parece que como que vos tempos, non? Xa non queda nada. Sí que queda porque nós agora estamos facendo cousas en base a eso. O sea, non, sí que queda, do Badulaque non queda nada. Queda que nós todo o que facemos é... Que queda da Revoltosa ou do Festival Megas Fora? Queda que nós agora facemos cousas para estar en eses sitios. Entonces é unha transición como a todo, aguantas o chaparrón, as épocas boas, as malas, que suelen ser máis, aguantalas, resistilas e moitas veces tamén buscar a axuda de compañeiros ou de veciños. E como tampouco non tes unha pretensión, unha presión de teño que conquistar o mundo con... O rock and roll non é conquistar, o rock and roll é
non? Crear a irmandade. Entonces, mentre este aquí, e si, fixemos 2 discos, e este terceiro agora, colleunos en pandemia, pero eu que sei, tampouco non queremos queixarnos máis do que nos queixamos xa todos, non todas, non? Bueno, algúns supoño que a xente que vive exclusivamente de música, de técnicos de son, técnicas, de imaxe, iso prexudicou máis. Nós temos a suerte ou a desgracia de tampouco non vivir desto entonces. Bueno, aproveitamos para mellorar o disco, que fora un pouco mellor, e deunos máis tempo, para mal e para ben. Decías que claro, que queda de todo aquilo, e mira, si queda que para presentar de verdade este disco, aí está toda a comunidade, toda a tribu con vos, cantando, tocando, na Capitol, non? É que é imposible, tío, facelo de outra forma. É como falábamos antes, que fai 7 anos, non? Que fixemos aí un fin de xira na zona, en Santiago, que estabas ti cantando con nós. Para nós, outro día falaba tamén con Tucho e con máis xente, dicía, é que é imposible celebrar sen contar ca xente, porque realmente os nosos 10 anos son a xente ca que batimos. O sea, a nós se nos quitas a xente que coñecemos, a xente que nos axudou, ca que falas, ca que aprendes, que nos quedan 10 anos de local de ensaio e de andar por aí tirados nas furgonetas. Quedan por máis, ó. Non, pero quero dicir que ao final o que levas é a xente, cartas ao final non che queda nada, e as comitadas cousas obvias non che acordan porque estás... e a xente é o que está sempre. E como non imos a celebrar sin? Pois intentamos sempre coller o máximo que podemos facer que sea viable. Tampouco por non queremos que sea unha feira porque sí. Queremos que sea cos compañeiros e compañeiras, pero dentro dunha profesionalidade e tratar de facer un evento con amigos, pero profesionalmente, con músicos e músicas. E que o público disfrute e que os músicos e músicas disfruten, non? Que esa é a idea, realmente, tío. Estou vendo aquí o cartaz, non? Iba a coller as gafas, non sei onde van, pero bueno, unha morea de amigas, xente da tribu, xente convidada que vai a facer a festa con vos, non? Que vai a pasar aí logo? Como xurde isto? Isto é un milagro, tío. Isto non ten outra explicación, tío. Nós realmente quixemos facer unha Capitol por ofrecer, non por máis xente ou menos xente, pola xente que houbera, ofrecerlle un bo espectáculo. Nós sempre fixamos moito jao, non ir por aí e tocar a saco en todos lados e como fora e rock and roll, e desta foi como vamos a preparalo e a xente que veña que vexa un espectáculo, pois con algo de calidad. E de aí, nos últimos semanas ou meses xa foi a bola. Pero molaría que esta persoa que é super importante viñera e molaría tal, necesitamos unha produción, falamos con Planto, e bum, e chegou xa a un punto como que xa nos desbordou, entón xa como, vale, pois vamos a ensaiar e a falar ca xente e todo o demais que o fagan, que el sabe facelo, tío. Pero así, o que vai a pasar é nada máis e nada menos que ver a compañeiros de oficio, de rock, cada un co seu estilo e cas súas bandas, e xente que leva 30 anos tocando, xente que leva 3 meses, xente con 13 discos e xente sin ningún, con 3 cancións, todos polo mismo, tío, polo rock, e por pasalo ben. E a xente que veña, que evidentemente recomendamos, que se quede con que o importante é estar, que vas a ter a 10 bandas, a 10 ou 12 músicos e músicas importantes, dun talento máis que demostrado, aí, no mesmo sitio. E a un día que fora deso non vai a pasar máis veces, non vai a ver. Hai que estar, e disfrutar, non máis, celebralo e tomar unhas copas e vivir, que xa botamos 2 anos bastante privados deso. Entón, fálanos desa xente. A quen temos na Capitol? Quen está? Están casi todas as que tiñan que estar, algunhas que non puideron, que tiñan outros compromisos, que tamén nos acordamos deles e delas. Vamos a facer unha presentación estelar, como se fora un equipo de fútbol, sabes? Dalle un pouco na portería, cubrindo os 3 paus, temos a, como lle chamo eu, o futuro Letras Galegas, tío. O Leo e a Remecazo. Faltalle morrer para que sea Día das Letras Galegas para o Leo. Esperemos que tarde. Esperemos que tarde ou que lle dediquen as letras en vida, para que poida disfrutar polo menos. Temos que tomar as institucións. O Leo ten que estar, o Leo sempre no noso equipo, tío. É unha persona ca que sempre contamos para todo, é unha persona auténtica, apuntas a todo, punk rock no dicionario,
E se alguén ve por aí tirado un colgante que é un jabillo, será de Leo. Só perdeu varias veces e sempre yo... Ahora é o punk rock galego, non hai máis, é espírito. Temos a Bituco, tamén nos asociamos moito a Bituco e a Gonzalo, porque son dúas persoas que son amigos realmente, Bituco Ruxe e Gonzalo Machina e Broa, que son colegas, o sea, son, aparte de que son músicos que admiras e que respetas, son amigos. Oye, Gonzalo, teño un problema con esta guitarra, joder, tal, e diga, isto non é tal... Son amigos, teñen que estar os dous, ademais, e Bituco fai moito que o conocimos, e ademais ten o récord de que foi a primeira persona que puxo unha canción nosa na radio, tío. Daquela época na que ti te escoitabas na galega, na época do Furancho e de Planeta Furancho e todo isto, que dicías ti, joder, rock en galego na radio. Cousa política. Claro, tío, aí non entramos, xa está todo máis que sabido por todos e todas. Pero agradecemos igualmente, tío, na súa época. E Gonzalo é, como a ti, veciños, Cerceda e Ordes están a 5 minutos, entonces tiña que estar. Pois ven xente tamén xa máis que de lazo estreito, de que sean compañeros, ven xente de admir, de que lle tes unha devoción. O caso de Alberto dos Suaves, no momento en que dixo os Suaves, que máis vas dicir? Eu dixenlle outro día a miña nai, hostia, ven Alberto dos Suaves, ven Tucho, o de Redeiros da Cruz. E dicía miña nai, non jodas. Pero vos sodes importante, dixo, hostia, pero de verdade. Claro, tío, nai, dixo, hostia, non jodas. E digo, hostia, cando miña nai, tío, lle dis, ven Alberto, tal, non jodas. Que sempre me dixo, vas facedes unha barulleira que ni a virgen, non vales para nada, sabes? E eu de repente digo, joder, non jodas. E outra moita xente que tamén que está a medio camiño, por exemplo, a xente de Nuada, que vai vir a Ben José, e vai vir tamén Brais, unha voz espectacular, que ten un compromiso, el curra de son tamén, e non pode vir. Pero Ben José tocar aí uns guitarrazos, rapaces novos, relevo. Coñezo esa tribu, sí. Son o relevo, tío. Sí. Fan moita falta. Conocémonos ali por as terras de Melide, en concertos pola lingua, instituto. Eles van a todos, tío. Sí, pois eles tamén, como, hostia, xente, nós somos novos, pero hai xente ainda máis nova que nós, joder, esa xente ten que estar en todos os lados, tío, porque é o futuro. Gravaron aí homenaxe a Ruxe. Sí, xa escoitamos, sí. Pois moi ben, e despois tamén, pois, xente, por exemplo, máis fora do circuito noso, por diferencia de estilo, ben Ángela, de Bala, ven dunha escena moito máis hardcore, moito máis alternativa, pero que tiñamos unha canción, que xa se verá, que tiña o seu nombre, era, isto ten que ser Ángela. E escribimos, presentando e pensando, está difícil e tal, e foi increíble a súa resposta de a tope, sabes, foi como... Aí foi cando nós dixemos, non jodas, sabes, era como a tope, e joder, e máis, e Gus de Nao, tío, que fixo historia, puxemos outro día nas redes sociais, non, Gus é a historia da música en galego, tío, que fixo el e as guitarras del, e máis, Hanna, de Lisca, tío, unha muller super talentosa, teclista, cantante, tamén concertos a tope, todos excelente, compañeira, xantamos con ela outro día, de que parece que xo estou intentando vender, pero realmente o que nos están é como vendendo eles a nós, porque eles son os... E digo, supoño que habrá alugado un local de eventos, bodas e tal para facer o banquete previo ou posterior, non? Tenéis que facer tamén esa celebración máis ritual. Nos nosos concertos nunca faltou, nin de comer nin de beber. Aquí non vai... Amantido. Exacto, como se fora o día da matanza. No, e máis, mira, esquecíaseme casi dos máis importantes, porque están tamén, aparte de colaborar e facela con a canción, están como banda inteira. O sea, Couga, tío. Que eso é a excepción do rock, tío. É unha banda que empeza sendo boa. O sea, teñen 3 cancións e son espectaculares, tío. O outro día falaba eu con Gabri e dicía, tío, as nosas cancións, se escoitas as miñas 3 primeiras, danche ganas de chorar, tío. E as túas son hostia. O sea, cando leves 300, tío, e molan tanto, tío, que dixemos, non só a colaborar, senón queremos que teñades o voso espacio para facer o voso concerto. Increíbles, compañeiros, profesionales, tío, generosos, máximo. E así todos, quero dicir, realmente non é que haxa unha categoría de músicos, é que son todos compañeiros, tío, hai xente que todos teñen en común de imos facer isto. Que vos parece? A tope, tío.
o sábado 21 de xaneiro, que todo o mundo pilla entradas que se van a acabar. O sea, con todo isto que nos acabas de contar, eu non falto, tío. Así que... Esperemos que veña o máximo de xente que queira. A verdade que é unha cousa que tampouco non estamos demasiado pendientes, porque estamos concentrándonos en ensaiar, en que todo este ben, que a xente este toda contenta, e realmente tampouco non é unha colaboración, non, é dicir, pues, a xente ven e vai a colaborar. Isto é como un espacio de creación no que vai a ver a toda esta xente facendo cousas novas, porque non van a facer as nosas cancións, porque sí, todos están aportando, transformando cancións, cambios de tono, cambios, así que, e nós, o que queiran. E, ademais, deseño do noso queridísimo Miguel Duarte. Miguel, sí, hostia, é un estilo impresionante. Estilo, podemos facer, non, como, aquí no, é un estilo inconfundible, digo, de Miguel, non? Sí, moi guai, moi guai. E non é que solo nos fixera este cartel, é dicir, que fixo todos os diseños de todo, a produción de todo o evento, tío. O sea, realmente, queda moi bonito ver a palabra Super 8 aí, non, e tal, pero que nós realmente solo poñemos o nombre, porque é unha produción de planto, toda a imaxe gráfica de Miguel Duarte, toda a comunicación é de 6 pés, o sea, realmente, a diferencia nosa deste evento a unha banda que se crease onte é toda a xente que está traballando con nós para axudarnos, ti comunicándonos aquí tamén neste espacio. Estou bebendo un viño conversando contigo. Pero esa é importante, joder. Esa é o que nos vai quedar ao final. Ao final bebemos viño. Ao final é o que nos vai quedar. Que ti estás controlando, eu xa me estou deixando levar. Eu estou intentando empezar ben o ano. Pero sí, home, nunca peor. Ben, Iván, vamos a retomalo logo. Quedan uns cousiñas aquí, 3 cousiñas pequerrechas. A mandar. Chama a atención que na Capitol, nesa gran festa, tedes 6 guitarristas convidados. Buah, sí, tío, un lío de backline aí que flipas. Porque eso é pouco habitual, tío, verdad? Pero son as referencias, saliron así. É un pouco jalillo organizado todo, pero estamos aí currando. E son 6 guitarras máis as nosas. É dicir, hai 7 guitarras ali. Podemos poñer de expositor, xa, si ocupar todo xa, nin lona, nin nada. E despois tamén son 5 voces. O sea, temos que cuadrar a hostia de colaboracións entre guitarras e voces e todo, por eso insistimos tanto en que é unha cousa única realmente para nós, porque é difícil que volvamos a coincidir todo eso, tío. O sea, xente de grupos tan grandes, tantos músicos e tantas músicas, cada un do seu estilo, cada un coa súa guitarra, porque ademais todos queren levar a súa e cada un coa súa voz, é realmente unha cousa que se fixo, como decíamos, de milagro, tío. Saliu e punto. E despois, eu non sei se hotel para banquetes e comunións ou hai unha festa de alguma maneira para rematar a noite. A festa está asegurada e o hotel despois pode salir tamén. Pero a festa sí, a ver se facemos aí unha festa post-concerto. Máis que unha festa, un punto de reunión, non? Porque sales dos concertos e sempre como que tes esa, a min pásame, para onde imos, para onde... Entón, insistimos en que queríamos que esa unidade que vai haber nas actuacións haxe tamén fora, entón que a xente que veña non pode dicir, ahora vou a tomar unha birra ou unha copa con os meus músicos e guitarristas favoritos, con tal, e ímos a facer na Sonar. A 100 metros, o sea que por moi mal que se estea, mal non será, que ainda que sea arrastro, e ali queremos estar todos, seguramente pues, agradezamos, celebremos todos xuntos, alguna cousa que se poida mellor anunciar por ali, pero punto de reunión, sala Sonar, ao terminar, todos ali, músicos, guitarristas, non músicos, músicas, todo, ali todos xuntos, e seguimos celebrando hasta que saia o sol. Hai que pillar a entrada xa, como é? Eu collería, e collería pronto, porque temos aquí un montón de xente facendo a produción que tivo a ben facer un guiño para os primeiros e primeiras, entonces non sei como está realmente, pero sei que hai unha promoción de que se acolles nas 100 primeiras que che sale por menos do que costan 2 copas. E están en Entradium, xa se poden coller a través de internet e o que sea, e se sobran de internet tamén habrá en taquilla, pero o importante é que a xente veña, que acolla onde queira e cando queira, pero que veña, que este ali e que non se perde esa festa.
Temoste aquí con nós, pero preséntanos a xente de Super 8, que tamén están aí, non? Quero fagamos unha presentación da banda. Na banda non foi unha banda con moitos cambios, é verdad, pero bueno, desde fai 10 anos, nós originalmente éramos os tres aquí de Ordes, tanto eu como Glenn e Xavi, e xa no terceiro ou cuarto ano, xa que estábamos facendo bastantes máis concertos e xa quizá requería máis tempo, Xavi tivo que deixar de tocar por incompatibilidades co traballo. Entón fixemos aí unha medio simbiose de norte-sur e entrou Diego Falque no baixo, que é de Vigo, e a raíz deste terceiro disco, que xa conlevaba a nivel de grabación máis guitarras e máis capas e máis tal, entrou tamén Diego Fernández, que é outro compañeiro que compartía grupo con ele en Vigo. Entón agora estamos dous de Ordes e dous de Vigo. Cando hai diferencias no grupo, as hostias son máis ou menos equilibradas, e aí estamos, moi ben, moi contentos con esa formación, ainda que foi un ano así un pouco complicado a nivel de saúde, e a raíz desto, pues, posiblemente na Capitol vayamos a estar tres, formato trío como éramos hasta ahora, pero seremos 4 pronto, máis pronto que tal, e volveremos a estar como un equipo. Onde vai aquel concerto do taxista aí na Pontecarreira, non? Joder, en 2013 poido ser a principios de ano, 2013. Hostia, que se choveu. Pero foi dos máis guais. Tocábamos a cambio dunhas hamburguesas e unhas Coca-Colas, tío. E acordo máis Xavi dicindo, este é o máximo, temos que facer máis concertos. Porque, claro, de ir o día anterior ter que pagar a hamburguesa. E este é un bar de aldea, o dono xa se retirou, tío, era taxista realmente. E retirouse, e era un bar no que normalmente que había 4 personas, e ese día había 100 ou 80 ou non sei cantas había, e parecía un estadio. Sabes, era como, hostia. Foi o primeiro concerto? Como o Super 8, sí. Foi o primeiro concerto de todo. Ao lado da casa de Xavi, de Pontecarreira, tocaba con nós. E foi un acórdome de ir ali petando de, por favor, podemos tocar aquí. E pasou. E desde eso, pues mira, cantos van aló. Non sei, non che dice a cifra exacta, pero en algún ano 70 ou 80, no outro 30, no outro 100, según veñen vindo. Bilbao, o Correlingua, o Festival da Luz. Sí. Fálanos, que recordos tes, que festivais, eses que che traen á cabeza, así brevemente? Hostia, teño recordos, son recordos puntuales, pero todos moi bons, tío. Hostia, así, por os que mencionas, o Correlingua, unha oportunidade de tocar aí para nenos e nenas, tío, hostia, máximo. Temos aí, acórdome, fixéramos 4, creo, Coruña, Ourense, Pontevedra e Santiago, creo. Imagíname, acórdome un deles, o da Coruña, que estábamos tocando na Torre de Hércules, tío, un palco ali diante, tío. E vías como se fora unha película destas de ejércitos, vías os nenos e todos berrando e tal, e nós tiñamos, hostia, tocarlle punk rock aos rapaces, tío, e ao final era o mellor público, tío, foi o público máis rockero que había. E moitos máis recuerdos, tío, tiñamos de ir a Bilbao tamén, salimos fora de Galicia, así varias veces, fomos a León, hasta Madrid, a Bilbao, máis como anécdota realmente, como proxecto. Pero en Bilbao foi como tratarnos de estrellas, non? Este é o vosso hotel cas fotos dos futbolistas polas paredes e tal, e como... E a cando te crees que realmente és unha rockstar. Son momentos, e ao final os 10 anos son momentos, é o que levas, 10 anos, todos eses momentos, cancións e compañeiros. 3 discos, non? Sí, señor. Estrelamos o primeiro, Todo me dá voltas, que fixemos con Mou, con Días que te cribo, aquí en Ordes, no estudio Rapa Poulo. E despois fixemos o segundo en 2015, creo que foi, 16, en Pontevedra, con Jota, que era o técnico de sonido de Guerrera e toda esta peña da Metamovida, que son 5 cancións, aí chamase en directo no estudio, pero en directo, foi como todo a caída. E este último que fixemos en Cerceda, con Mai Ferradás, ali en Ribasoutas, que non tiñamos moi claro como plantealo, e Mai foi aí como na casa, sabes? Entón temos todas as dúdas que había, despexáronse porque realmente non tiñamos a presión e de feito botamos, pois xa che dixo, un ano e pico, 2 grabando, sin apuro, sin presión, non sona ben, vamos para casa, mañán miramos, e 3 discos e esperemos que haxa máis. Agora estamos con unha presentación así un pouco tardía, pero á altura, como ten que ser.
Fálanos daquele vídeo con MJ e dese momento tamén. A verdade é que eso, a nivel de vídeo sí que foi unha cousa que nunca nos generou moita presión, non? Nunca era de como temos que generar contido audiovisual, e ese vídeo foi da canción Non Sabes Bailar. Sí que estivo moi ben porque foi o primeiro, e aí foi como a primeira vez que nós delegamos todo, non? Era un proxecto de fin de carreira dela, e encargouse de todo, de dirección, de guión, nós puxemos as jetas. Estuvo ben porque foi como unha forma de traballar distinta, de deixar que foi, nin estábamos nin estamos, realmente sempre fixamos nós todo, nunca, e agora volvemos quizás nese camiño, non só no audiovisual, de volver a delegar. Por exemplo, o caso que falábamos deste evento, non? Produción, delegamos en planto, diseños gráficos tanto do evento como da xira en Miguel, comunicación en 6Ps. É importante, eso foi para nós das cousas que máis aprendimos ao mellor nesta última etapa. Como díamos, canta menos información manexes, máis tempo tes para a música, que é o que realmente nos ten que quitar o son. Entón, agora este é o momento de pegar un brinco, de revolverse, e o grupo ten ganas de facer bolos e... Sí, faremos. Hai cousas xa, que xa che digo, permanecemos un pouco tamén alleos porque temos que centrarnos no que nos temos que centrar, queremos que todo o mundo, sobre todo neste concierto, que todos estén contentos e contentas, que todo sone ben, empastado, e estamos centrados en ensayar, pero haberá concertos e haberá festivais, haberá algunha sala tamén, e faremos seguramente algún concerto con outras bandas tamén coñecidas ou bandas amigas, pero non temos tampouco máis que quizás posiblemente si facer un concerto igual de fin de xira tamén como se merece, que é posible que os que se animen a vir á festa da Post Sonar poidan saber de que vai. Pero sin presión, ahora estamos con isto, vai haber máis, e como decimos sempre, o importante é estar aí. Estamos aí, e despois o que saia, xa salirá, seguro que ven. O importante é estar. O importante é estar, decímolo sempre. O Cixa. Saúde, neno. Saúde, por Cenza tamén. Saúde, por todos, por toda a nosa tribu. Que xa somos ben deles. E polos que están, e polos que estiveron. Tamén. Un placer.